dende Pontecarreira. Estamos no campo dos Furabolos, no pabellón municipal de Pontecarreira. Unha pista rápida e que é destrozasarucos. Teño que falar como teño que falar. Bueno, Furabolos, como vos sentides na vosa terra? Pois moi ben. Estamos aí unha boa jornada, a coñecemos. Estivestedes entrenando aquí e non é como está? Algo. Entrenamos aquí algo e, bueno. Fálanos un pouco do teu equipo, cantos sodes? Pois somos 8 ou 9. Vámonos achegando. Ás veces estamos menos, pero, bueno. O equipo ten moita ilusión. Queremos aprender dos equipos que teñen experiencia. Crees que podedes chegar a quedar o título? Non. Nun par de temporadas esperamos que sí. Un par de temporadas, sí. Vamos unha pequena presentación dos componentes do teu equipo. A ver, empezamos en Leopoldo. Raquel, Toño, Yolanda, Iván, Manolo, non hai máis. Eu. Aí andamos, aí temos algún que está xogando na pista, non? Nestes momentos temos que está xogando na pista. Sí, Sergio, que está parado agora no comienzo. Pois non lle faltou moito. Johnny, cucurrucucu paloma. Hola, aquí estou. Bueno, dicir que vos despois de aquí, habrá que ir a festa, non? Será un grandismo aí ao lado do Carón, a Carón de Pontecarreira. Sí, tenemos un serán aí potente. Nada, habrá que comer castañas. Serán mundial, castañas, chourizos, viño. Moito viño. Que caiba toda Galicia, que estamos rechiños. Moito viño. Bueno, despedimos a conexión desde aquí, desde Pontecarreira. Un abrazo.